Esta imaxe, sen apenas vehículos repostando, é a que máis se repite na estación de servizo Garlou en Boiro. As vendas de gasolina baixaron nun 90%. A caída é bestial, sobre todo fin de semana, estamos rondando con as caídas dun 90% de caída de ventas, e o entre semana, como entra algún camión e tal, pois é un poquinho menor, podemos falar dun 80% aproximadamente. Situación similar vívese no taller do que dispón esta estación. Tan só atenden reparacións urxentes de traballadores de servizos esenciais. O taller de autorización que temos é un real decreto xa do día 14 e que podemos traballar a porta pechada e para atender só aquelas urxencias que sexan de coches de traballadores esenciales. Vale? Ao público en xeral non podemos abrir. A drástica baixada da actividade e, polo tanto, dos ingresos xa tivo as súas consecuencias entre o cadro de persoal. Nós tuvemos que tomar algunha medida, que concretamente dúas persoas que remataban contrato temporal esta época, pois lóxicamente non se puido renovar, e depois temos un ERTE parcial feito sobre o resto da plantilla, algún con reducción de xornada e outros con reducción total, íntegra, vamos. E a pesar das medidas tomadas, a falla de liquidez compromete o futuro deste sector, que reclama máis medidas de apoio, especialmente no ámbito fiscal. Sobre todo a hora do tema impositivo, porque as facturas siguen chegando, os impostos siguen chegando, e, bueno, moitas veces a solvencia de caixa pois vese comprometida en moitas situacións. Ás dificultades económicas hai que engadir a lóxica preocupación dos traballadores en materia sanitaria, aínda que adotaron todas as medidas de precaución posibles, están cara ao público, polo que o risco sempre existe. Que nada, porque, bueno, tens que un trato directo co público, tens que coller a chave da man, tens que acercarte ao coche, e, bueno, risco hai en todas as facetas, en todos os traballos, e en este, pois, como en todos. A espera de que se desactive o estado de alarma, son conscientes de que a economía tardará aínda en recuperarse. Agardan que pouco a pouco a vida vaia volvendo á normalidade. Esta imaxe da estación baleira quede tan só no recordo.